O Tintilán, o autobús turístico do Salnés, volve a acender o seu motor esta fin de semana. Será nunha experiencia piloto coincidindo cos días grandes da Festa do Marisco. Entre este venres e o domingo, o Tintilán ofrecerá 5 frecuencias ao día cun total de 275 prazas con destino á Carpa do Grove, pero os usuarios vai ser de balde. Está financiado polo xeodestino do Salnés, pola Axencia de Turismo de Galicia. Hai unha partida de 18.000 euros. Creo que este tipo de axudas son moi importantes e son necesarias precisamente para que nos axuden a todos, a iniciativa privada e, por suposto, as administracións, que as administracións temos que estar aí para dar ese impulso, pero temos que estar preto precisamente das empresas privadas para que poidan desarrollar este proxecto. O Tintilán xa rodou pola comarca do Salnés durante este pasado verán, agora volve no marco desta experiencia que busca analizar como responde o público a este servizo de cara a implementalo no futuro noutros grandes eventos da comarca. Polo de agora, o público está a responder. Nos estamos moi decididos a seguir adiante con isto e lóxicamente, pois, unha das opcións que tiñamos neste caso era, pois, poñer en marcha estas dúas actividades que se van a levar a cabo, pois, con motivo da Festa do Marisco, que empeza xa, bueno, este fin de semana arrancaría nos días punteiros, que é o venres, sábado e domingo, e teño que decir tamén que desde que se presentou a iniciativa onte nas redes sociais estamos xa ao 50% de plazas, o cal, pela previsión, entendemos que vai a ser de cheo total. Ademais, este proxecto organiza para os días 22 e 23 de outubro unha actividade de difusión para as PEMES da comarca. Agárdase reunir a 100 empresas. A finalidade é aproximar o sector empresarial aos nosos recursos. É importantísimo coñecer os recursos turísticos da comarca para poder vendelos. Entonces, o obxectivo é que os nosos empresarios, ou empresarios hosteleiros, percorran os diferentes recursos no propio itinerario turístico que se ten establecido o Tintilán para coñecelos máis en profundidade e de aí que se podan ofrecer produtos novos, incrementar a oferta do noso sector empresarial. Esa é a idea. Son dúas accións independentes, aínda que vamos a utilizar o mismo recurso para cada unha delas, pero enfocados a públicos distintos e con obxectivos totalmente diferentes. Neste caso, esta acción está financiada polo Ministerio de Industria e Turismo no marco do Plan Nacional de Recuperación, Transformación e Resiliencia.